Esta escola non está disposta a pechar as súas portas. A comunidade educativa deste centro leva meses denunciando os continuos recortes realizados pola Consellería de Educación. No ano 2004 sufriron un cambio de denominación e pasaron de ser un centro de educación infantil e primaria a unha escola de ensinanza infantil con suplemento de primaria. Neste curso a súa indignación aumentou cando se suprimiu unha das mestras de infantil, unha medida xustificada pola Xunta pola baixada nas matriculacións. O que baixou é a natalidade, a matrícula baixou en todas as escolas. Sabemos que a día de hoxe hai escolas con menos matrícula que esta e que siguen mantendo o mesmo número que de mestres. Entón non entendemos cal é o problema con esta escola, non sabemos se é algo persoal ou que problema exactamente hai aquí, pero sabemos que a baixada de matrícula máis ou menos se leva mantendo durante os últimos 20 anos. Con todos estes recortes, a comunidade educativa está convencida de que a intención da Xunta é pechar o centro, unha medida que non van a tolerar. Vemos que a intención directa para con esta escola é entorpecer a súa actividade, mermar o seu profesorado, vemos claramente a intención de pechar a escola, de que queren pechar a escola. Levamos todo este tempo intentando comunicarnos directamente co xefe territorial e agora non o conseguimos. Entón, creo que a Asociación de Pais creemos que xa esgotamos todas as vías de comunicación posibles de boas maneiras, co cual agora empezarán as malas maneiras. Dende a AMPA piden a Xunta que volva a catalogar esta escola como un centro de educación infantil e primaria e que recoñeza polo menos dúas prazas de profesorado fixo. Como sempre ten na boca que esta escola a mantén de unha maneira especial como facéndonos un favor, que nos non entendemos ese favor por ningún lado, non o vemos, pensamos en cambiar outra vez a denominación da escola, en vez de ser escola infantil, que volva a ser un CEIP incompleto, como seguiu sendo todos estes anos, a pesar de denominarse escola de infantil, a ver se así podemos recuperar unha das prazas de... ou recuperar a praza de infantil que perdimos este curso, ou que a praza de primaria poñan fixa, para ter dúas prazas de dúas mestras fixas na escola, non só unha. A Escola de Berducido seguirá esforzándose para mellorar os seus servizos. Polo de pronto, a comunidade educativa está traballando para conseguir un autobús que vaya dentro do centro de Pontevedra.